Na noite máis máxica do ano, a Praia da Lanzada convértese en esperanza. Aquí, no medio desta calma, acompañado ao lonxe do son destes festexos, hai parellas que se adentran das súas augas para buscar o maior milagre, traer unha nova vida. E o importante aquí é que hai que agardar ata as 12 para saltar as 9 ondas. Cristiana, das primeiras en chegar, diretiña de onde? Do norte de Portugal, de Lousada. Uma amiga minha, Paola, falou-me da tradição. Tenho que me meter na água, esperar que 9 ondas cheguem na parte do ventre e depois pedir à Santa que me faça a graça de conceder um bebê, uma criança. E crees que funcionará? Mais uma vez vou tentar, é a fé. Ya tengo la suerte de tener 3 pequeñas, así que non ya... vos ides poñer a saltar 9 ondas, non? Tradición no. Antonio, de onde vides vos? Hola. Porque ese acentiño galego non é. No, venimos de Madrid y veníamos a ver la noche de San Juan aquí. Teño que preguntarlo xa que tes aquí a Álvaro ao lado. Vos fixechedes estes saltos para traer a Álvaro ao mundo? Tendría que preguntar a mi mujer que anda por ahí. No sé Que si non quiere queres sair. No sé si se quiere quedar embarazado otra vez, no creo. Tan só queda un minutiño para as 12 en punto da noite e Cristiana máis a súa parella xa están metidos na auga agardando pedir con moitas ganas o seu maior desexo. Como vedes, estamos seguindo, acaban de sair da auga, pero é que o ritual non acaba aí, saltando as 9 ondas. A lenda di que hai que vir ata a cuna da Santa ou a cama da Virxe, deitarse aí, e mesmo hai tamén quen lle deixa algunha que outra ofrenda. Esta rocha é a cuna da Santa da que vos falaba antes. Cristina e a súa parella xa se deitaron aquí, xa completaron o ritual das 9 ondas, achegámonos a falar con eles, pero preferiron non comentarnos nada máis, nin sair máis en cámara, xa que estaban nun momento moi persoal. De feito, ao longo dos máis de 40 minutos que levamos nos aquí na praia, 2 parellas máis, ademais deles, meteronse na auga, pero tamén preferiron manter iso en segredo para si mesmos. Ao final, cada un aquí ten a súa propia historia. Nós tamén nos metemos aquí na auga porque tamén podemos facer este ritual das 9 ondas, porque non fai falta que queirades ter un meniño ou unha meniña, aínda que iso sexa o principal. Estas ondas, este ritual tamén serven pros dores de costa, se nos dan as ondas por detrás, pros dores de pescozo e tamén para botar fora todas as malas enerxías e comezar por todo o Alto Obrán. Así que xa sabedes, a reportaxe acaba por aquí porque nós imos comezar a contar as 9 ondas. Vou poñer de espaldas porque das costas non ando moi ben. A ver, cantas van? 2 ou 3 xa levarei.